Un coche! Pare! Pero que faz aí no medio? Queres te matar ou que? Saia do coche, é rapidiño. Pero que estás a dicir? Parece que atopamos un parvo. Non te poñas nervioso. Tranquilo, rapaz. Falando como se entende a xente. Esa cabina de teléfono que teño aí, ven mo pelo. Que lle pasa a ese home? Está tolo ou que? Permite que me presente. Eu son o gran Sopamán, amigo. Esto non o agardabas. Pero hoxe é o teu día de sorte. Manda tú. Podes saber por qué. Que? Como? Pero logo non sabes quen son eu ou que? O gran Sopamán. Ben se ve que non estás moi ben da chencha. Para que vexas con quen estás a falar. Farei unha demostración. Agora verás quen son, bailán. E agora que? Que che parece? E este fato de Kerry. Dareiche a oportunidade de pedir perdón para que non teñas que fuxir como a un mexericas. Aichos ben parvos. Iste non ten medo. Todo o que precise, non dubide en pedilo, Para iso estamos. Entón lévoche emprestado o coche. Faltaría máis. Por suposto, por suposto. Conduza con xeito! Fuxe, fuxe, mexericas. Non puideche co gran Sopamán.